E non vamos deixar de falar da hipotética selección galega de fútbol, que en algúns momentos da historia foi unha realidade. En 1922 debuta Galicia como selección, gañando a Castela por 4-1. O partido xogárase en Coia e con camisola blanca e pantalón azul formaran Isidro, Otero, Pasarín, Queral, Balbino, Hermida, Moncho, Ramón, Charrioni, Polo e Pinilla. Xa no 36 hai unha selección galega que vai viaxar a Barcelona para xogar na Olimpiada Popular. Nos 50 e nos 60 vólvense formar seleccións galegas, pero son a título interno, non para xogar con outras seleccións, senón para participar en homenaxes e xogadores que se retiraban.